Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante e do mundo enteiro. Hoxe veño vos a falar de unha fruta que non todo o mundo conoce e que é unha maravilla nunha horta, porque non necesita alá moitos cuidados, é super productiva e está cheiña de cualidades para a nosa salud. Hoxe falamos dos fisalis, ou tamén chamados alquequenges. É unha fruta que ten un montón de vitaminas. Vitaminas A, do grupo B, C, D. É antioxidante. Ten un ligero efecto laxante se se toma moita. É diurética, ten moi pouquiño azúcar, é aceptada como para tomar a xente diabética. É tamén moi rica en vitamina C porque é un cítrico. Bueno, non sei se está considerada como un cítrico, pero sí que ten os mesmos beneficios que os cítricos. Entón, vai nos axudar moito no sistema digestivo, é moi boa para o nervio ocular, para a vista, e moitísimas outras cualidades que ten esta fruta. Pero, aparte de todos eses beneficios que ten para a nosa salud, o que máis me gusta dela, o que me fixo enamorar dela, é que é fantástica na horta, apenas necesita cuidados. E vouvola a enseñar. Esta é a miña planta de alquequenges. Leva na casa a semente moitísimos anos, incluso antes de que eu supera siquera nin que se comía, tampouco non sabía como se chamaba. Con dicir que non recordo nin que entrou súa semente, non teño ni idea. É unha planta que é mellor tela entutorada, porque senón faise como rastrera, non pode cas súas propias ramas e sería como rastrera, é máis difícil apañar o fruto. Entón vou vos enseñar como se entutora. Aquí teño unha planta que nasceu ela sola. Se non se entutora, se non se lle pon un tutor para guiala, é unha planta que vai a ocupar moito sitio así. Pero aparte de ocupar sitio, aínda que teña de sitio, non é o mellor para ela porque os frutos van a estar en contacto co chan e vanse a manchar e teñen moitísimas máis posibilidades de pudrir, de non madurar, de que collan, non sei, enfermedades, fungos e así. Por iso, o mellor xeito de ter esta planta é entutorándoa. Está como rastrero e non ten os frutos, non logra tantos frutos, non lle dá o sol, entón hai que axudar un pouquinho. Eu a mellor maneira que atopei para telos entutorados é facéndolle como unha especie de parra. É unha planta que se no inverno non ten heladas, por exemplo, sobrevive dun ano para outro e pode vivir 5 ou 6 anos, ben, tranquilamente. E se non sempre podemos volver a replantala cando vexamos que a planta xa vai a menos porque é moi bella, porque ten moitos anos. Entón, eu fixenlle unha parra, e puxen un par de ferros aos lados e despois puxenlle unhas canas para facerlle como se fora a parra e vou amarrando as gallas por esa parra. Fajades como a fajades para este tipo de planta, o sea, eu chamolle alquequenge. Pódese chamar alquequenge, pero tamén se conoce co nombre de fisalis. O mellor xeito e o máis productivo é que estea levantada, a unha planta que estea levantada. É unha planta que colle tamén moito peso, por iso que eu xa teño probado, entón así xa vos vou dicir así non. Poñéndolle, por exemplo, unha cana a solo unha planta, non vas a lograr moito beneficio porque colle moito peso. É unha planta que saca moitos fillos, moitos brazos e colle moito peso, entón acaba tumbando a cana.
o mellor é facerlle unha estrutura un pouquiño máis resistente nun sitio adecuado, porque vai a botar aí xa pois moitos anos, pode botar a vida enteira. Unha cousa para ter en conta cando queiras poñer a túa planta de alquequenje é que ten en conta por onde sale o sol, porque, como vedes, é unha planta que pode alcanzar, non sei, os 2, 3 metros, non ten, eu penso que non ten fin, se ten aonde agarrarse, non ten fin. Eu nada deixo medrar máis de 1,5 metros ou así. Claro, se a poñemos xusto na cresenza do sol, vai nos a dar sombra nos vegetales ou donde teñamos na horta, ou no jardín, porque tamén é unha planta moi bonita. Entón, tende en conta iso, onde poñades o seu entutorado, que sexa un sitio donde a sombra que vai a provocar non vos moleste ao resto de cultivos. Esta é a súa estrutura, un par de ferros ben clavados no chan, a unha distancia deben de ser 3 metros ou así, e despois vou amarrando canas para axudalos a que vayan agarrando por aí. Bueno, eu tamén ás veces poñolle cordeles, pero senón o que fago é ilos poñendo así, para un lado e para outro, por exemplo, aquí por dentro da cana e aquí por fora da cana. E así quedan como agarrados sin ter que amarralos. Outra cousa que vos quería enseñar é o tronco. Mirad, este tronco, pois non sei, igual ten xa 5 anos ou así, pero aínda que o tronco se faga vello, espera que venga o protagonista. Oye! Aínda que o tronco se faga vello e teña moitos anos, non hai problema, porque sempre vai a botar. Vedes, este, por exemplo, secou, pero botou un novo. Entón, sempre vai a estar botando tallos novos. Mirad este daqui, este vese que é un tronco gordo, vello, que é casi leñoso, que é de madeira, e aquí botou un tronquiño novo, que estira para arriba e vai a botar fruto igual. Este é o vello, que está botando igualmente fruto, pero sempre se renova. En este cacho de 2,5 metros ou así, teño solo 3 plantas, pero claro, porque botan moitísimos brazos. Entón tampouco vale moito a pena apiñotalos moito. Entón, esa estrutura quedaría algo así, non? Por exemplo, un ferro ben clavado, ou outro ferro ao outro lado, ben espichados, batendo con un martillo para que queden ben firmes, e despois iría poñerlle 2 canas así, para axudarlle a planta a que arrebe ben para arriba. O largo da estrutura vai a depender do cacho que teñas e do cacho que queiras ti ocupar. O alto, polo menos, ten que ser dun 1,5 metros, o sea, que as barras teñen que ser polo menos de 2 metros para poder clavar no chan 30 ou 40 centímetros para que nos quede despois ben firme abaixo e que teña bastante estrutura para arriba, porque é unha planta que vai a crecer. E non vamos a frenar a súa creatividade, vamos a deixar que suba onde queira. Hai moita xente que di que é invasora, e unha planta invasora é outra cousa. O que é verdad é que é moi reproductiva, e pode nacernos, pois, sí, pode nacer pois nos sitios que teñamos, pode nacer todo alrededor. O único que hai que ter en conta é donde nace. Aí non a queremos, arrancámola. Eso non é unha planta invasora. O sea, só ten unha raíz. Non é que vai a pejar de que deixas a raíz e sigue medrando. Que va, é moi fácil de arrancar. Vou enseñar aquí unha que está aí, que nasceu ela soliña. Non é nada, o sea, apenas ten unha raíz que se levanta con 2 dedos. Aquí nasceu unha aventureira, solitaria. Vedes? Pero non costa traballo ningún quitala de onde non a queremos. O sea, non é unha raíz fuerte, non é que nasa da raíz. O que pasa que é unha planta que dáse moi ben.
Esta é a súa flor. É moi bonita. Así sería un fruto moi chiquitín aínda. Este é un fruto que é verde aínda, pequeniño, e está totalmente inmaduro. Resérvase e gárdase aquí en dentro desta cápsula porque a planta é moi lista. É unha maneira de proteger os frutos, ou sea, os fillos, de depredadores, de que os paxariños non nos coman e incluso de enfermedades. Sería un fruto inmaduro aínda. Despois vai madurando e vai crecendo, engordando e amarilleando, pero este aínda estaría tamén moi verde. Vou a abrir e a súa boliña está aínda moi amarilla. O fruto estaría para coller cando se así unha pelotiña importante que ten peso e tocámolo e xa enseguida encontramos o fruto en dentro. A cápsula está totalmente enteira e dura. A planta sigue protegendo e non deixa que se abra a cápsula na que ten encerrada a fruta. Este xa estaría para comer. Despois, cando xa está pasada, a planta aínda a conserva dentro da súa cápsula, porque o que quere proteger son as sementes e a toda costa. Si fora un fruto que estuvese exposto ao aire libre, os paxariños iban a vir comer. Pero así dificultalle moitísimo o traballo e non é unha planta que lle ataquen moitos paxaros, o sea, que non a van a vir a comer os paxariños. Esa é outra das súas fermosísimas cualidades. Este xa non estaría para tomar nós, pero como vedes está aínda como blandiño, moi maduro, pero aínda as sementes non están logradas de todo. Iso sí, cando xa as sementes van estando listas e maduras para formar novas plantas, a cápsula vaise descompoñendo, desfaise e volvese transparente. Vedela que bonitísima é. É super bonita. E por qué? Porque deste xeito, cando a fruta está xa tan desfeitiña e tan seca, o que fan as sementes é caer por aquí. Non sei se as vedes caer. Así a planta protégea e asegúrase de que ningún paxaro vai a vir a comer, ni ningún outro bicho vai a vir a comer as sementes ou o fruto, e asegúrase de que a súa reproducción estea asegurada. Ten unhas sementes super pequeniñas, o sea, e cando están así xa maduras, están duriñas, é como se fora unha neviña. Esta é a mellor maneira de, o sea, no estado perfecto para podelas gardar e que as podades sementar. Hai xente que me pregunta onde poder conseguilo para poder ter nas súas hortas. Eu recomendo vos que, home, se non tendes a ninguén conocido que teña a planta, que vos la pode dar tranquilamente porque nase ben ela sola por todo e haina que arrancar, de onde non a queres, haina que arrancar. Se non encontrades a nadie, recomendo vos que compredes no supermercado, ollo, que para ser unha planta que se reproduce tan ben, que ten tantísima produción de fruto e que non ten casi agentes externos que a sacrifiquen, quero dicir, nin é delicada para o ambiente, non é unha planta que colla moitas enfermedades, non lle atacan os paxaros. Aínda a pesar de todo eso, é que se reproduce moitísimo, é un fruto que é carísimo. É algo que sempre me sorprendeu moito, porque unha bandexiña de nada, que ao mellor ten unha dúxia destes, pode valer 2 ou 3 euros, tranquilamente. Eu non entendo ese precio, porque é unha planta que se dá super ben. Pero, bueno, eu recomendo vos que compredes unha caixiña desas e que jardedes 1 ou 2 tomatillos destes. Que non os plantedes aí inmediatamente, que esperedes a que estean moi pasados, porque en un sitio, jardadelos en un sitio que sea seco, que estea aireado, non fai falta que sexa ao sol, e esperades hasta que a cápsula estea madura de todo, que estea así. Cando vesades que este fruto parece que está pasado,
As súas sementes en dentro están en perfectas condicións. A ver se vos las podo enseñar. Porque o único que queda despois do fruto son as sementes. O fruto vai se ruchando, vai dando de alimentar as sementes, o sea, as sementes alimentanse da fruta, que realmente a finalidade de unha fruta é alimentar as sementes, non é alimentarnos a nós. Calquera árbol frutal que dá froita cría alrededor a carne que nós comemos como froita, pero é para alimentar as súas sementes hasta que maduren. Que non era para nós, pensabas que era para nós, pois non é para nós, fai non para ela, en beneficio dela. O que pasa é que nós somos uns aproveitados, e aproveitámonos de todo. Vou vos enseñar como é un tomatillo destes, así, cando está para comer. É carnoso parecido a como unha uva, cando mordes unha uva, esa é a súa consistencia. Pero por dentro está cargadiño de sementes moi pequeniñas, que non molestan na boca, porque non son moi duras, son tan pequeniñas, cando está así a fruta, son blandiñas e non molestan na boca. Pero está cargadiño de sementes. A ver se as podedes ver. No medio da pulpa están as sementes, que aquí aínda neste estado estarían inmaduras. Así que, se queredes plantar alquecange, comprádelo así, pero non o abrades. Deixade que madure ben na súa cápsula para que as sementes estean ben logradas, que estean maduras, que sean sementes productivas, que cando as plantedes vos nasan por millones. Ola, caracola, queres probar un alquecange? Ben. Quería salir no vídeo. Estaba mirando a ver que era o que estaba facendo. Queres probar un alquecange? Queres probar? Prova. Non quería alquecange, non quería. Queres ti, Barry? Prova. Come, agora come, ao que está... Non queres probar o alquecange? Pois nada, por gustos, aos meus bichos non lle gustan os alquecanges, pero a min encantanme. A hora de falar dos seus coidados, tampouco non é que requiran moito, pero se lle pode dar o soliño, mellor, e cantas máis horas lle dé o soliño, mellor. De vez en cando, o que fago eu, non? Quitarlle as puntas, vedes, podalo, e quitarlle tamén a abundancia de follas, porque cría unhas follas moi grandes, porque é unha planta moi frondosa, e se o que queremos son os frutos, de vez en cando, vindes, quitadeslle as follas, porque sabedes que son moi grandes, mirade que son grandes e bonitas, e podádelo. E así os froitos que están debaixo das follas escondidos poden madurar e medrar moito mellor. Gustalle moito ter agua, non encharcada, ningunha planta quere estar encharcada, a non ser que sean plantas acuáticas, pero esta, se non ten agua, o sea, se sufre moita sequía, tampouco é que lle vai a importar moito. O que vades a notar é menos produción e os froitos un pouquiño máis chiquitins, máis pequenos, pero non vai a influirlle nin no sabor, nin na súa expansión biológica. E se vivides en un sitio no que no inverno sufrides heladas, pois tendes dúas opcións. Ou tapalo no inverno, o sea, podalo á mínima expresión, con deixarlle medio metro de jadello desde o chan, se lle chega, tapádela cunha manta que hai, o sea, mantas non, é como se fora unha especie de tela térmica, que son moi baratiñas, é como unha entretela ou algo así, para cubrilo e protegela hasta a primavera. Ou tamén tendes a opción de guardar un fisalis que estea ben seco e plantalo na casa nunha maceta ou así, en diciembre, por exemplo, en febreiro ou marzo, que estean xa grandes, e poder trasplantalo para a horta. Iso sí que o podedes facer cada ano. Pero, bueno, eu aquí non teño ese problema, porque a miña horta é unha especie de un paraíso terrenal, vivo preto do mar, teño unha temperatura moi estable, incluso no inverno.
non sufre. O sea, sí que sufre no inverno porque non está así de bonito, pero incluso non me deixa de botar fruto en todo o ano. Non a mesma produción, non a mesma cantidad, nin a mesma calidad. Pero eu teño alquecanjes prácticamente todo o ano. Cando os cairades recoller, eu recomendo vos unha tixeira, porque se tiramos deles así, pode ser que nos veña ben, pode ser que nos rompa unha rama, ou pode ser que se sala da cápsula, que só o collamos así, porque ás veces están moi duros e moi enganchados. Entón, se podedes mellor con unha tixeiriña, con paciencia, pois mellor. Se é unha fruta que non conocedes, non vos vai deixar indiferentes e vai vos ajustar moito. Sempre cando vos gusten os toques ácidos e cítricos, porque ese é o sabor que teñen. Un pouquiño ácido, cítrico e nada, moi pouquiño dulce. E sorprenderavos porque, aparte que é unha fruta, como vos dixen, que ten moitísimas vitaminas e moitísimas cualidades para o noso organismo, vale para todo. Ahora vou vos a falar como consumila. Podemos tomala así, tal cual, cruda, cando veñamos á horta para merendar. Aparte ten unha chea de agua, o sea que nos vai a hidratar e vai nos quitar a sede. Tamén vale para facer en mermeladas. Para min, a mermelada de alquecanjes é das miñas favoritas. Aparte da de tomate e da de pimento, que tamén son das miñas mermeladas preferidas. Tamén se pode comer guisada, o sea, tiestónala, e así podemos já facer acompañar a peixe ou a carne, por exemplo, ao forno. O que non se pode é meter a canda a carne, porque é unha fruta que xa se come cruda, entón desfaseríase. Pero 5 ou 10 minutiños antes de sacar o peixe ou a carne do forno, botadeslle un puñadiño destes e quedanlle tamén riquísimos. É como se fora un tomatiño, pero ao quedar cociñado, queda como que che explota na boca. Mételo e faiche así, é un toquiño así ácido, que a mí me encanta, que lle queda moi ben a peixes, a carnes, a guisos, a batidos. Podémolo mezclar con yogur, en macedonias, en mermeladas, en calquera tipo de biscoito, vai a quedar moi ben. Podémolo cortar en cachiños ou botarlo así inteiro. É moi agradable encontralo na boca. Podemos facer galletas. Bueno, en repostería podemos usar en calquera forma. E outra cousa das peculiaridades que ten, é que ten un mundo delas, pero outra das que ten é que é unha fruta cargadísima de pectina. E a pectina, por si non o sabedes, é un dos ingredientes que teñen algunhas frutas que necesitan as mermeladas para que espesen. A ver, de xeito natural, porque hai espesantes artificiales ou hai pectinas que se lle poden añadir de xeito artificial. Pero de xeito natural, ou isto, ou, bueno, a masán, o limón, teñen ese tipo como de espesante que necesitan as nosas mermelades para que teñan unha especie de consistencia. É que todos son ventajas, é que eu non encontro ningún contra a esta fruta. Eu recomendo vos plantalo canto antes. Non sei se quedaría, seguro que sí, algunha duda sobre os coidados, sobre como entutorar, coidar ou conseguir esta maravillosa planta. Si é así, se tendes dudas, non me sexades tímidas, poñedemo abaixo nos comentarios, porque contestareivos, ao mellor non inmediatamente, porque ás veces non teño tempo, pero heivos de contestar a todas as preguntas que me fajades. E se me queredes axudar co canal, non olvidedes de suscribirvos, non marchedes sin darlle ao like e compartir o vídeo. Axudademe a compartilo co mundo inteiro, porque é un xeito
gratuito, totalmente gratuito de por vida. Nin suscribirse vale un peso, nin compartilo vos van a cobrar nada. E a min idesme a axudar moito co meu canal, porque a forma de que isto sea algo rentable para min é que o vexa o mundo inteiro. E nada máis. Coidade da vosa saúde de xeito natural, portádevos ben e sede felices.